Xa está. Que ben comemos no suizo. Palabra de Miro Pereira. Hoxe patacas da leira e xudías con chourizo. A Santiago voy ligerito caminando y con mi paragüitas por si la lluvia me va a mojar. Que anotas ti aí, la verca? Vai ser o día dos fogos do apóstolo. E este ano non quero quedar sen velos. Botan os fogos en Santiago e alaban todos como a pasmóns. Eu unha vez fixen un espectáculo así e viñeron a policía, os bombeiros... Vostede prendeulle lume á casa cando vivía en Suiza. Non é o mesmo. Non é para tanto. Eu o único que fixen foi botar uns foguetes. Sí, dentro da sala. Ese é un detalle sen importancia. É que a casa arder enteira tamén é un detalle sen importancia. Os suizos son moi exagerados. Ali ven unha casa ardendo e xa pensan que hai un incendio. O que vostede diga. Teño unha fame que morro. Pon un bocata, Miro. Fagocho de mortadela ou de tortilla ben amarela? Mellor de xamón. Oes, últimamente non paran de saírche pareados, Pareados? A min? Onde me cajo no mundo? Iso é grave. Que vai ser grave, home? Claro, como ti non tes esa enfermidade. Pareados, Miro, que falas en verso. Ah. Estás feito un poeta. Se estou feito un poeta, será porque me peta. E agora polo menú en verso e todo, Eu sou un home polipatético. Aí tes. Paga o bocata, langrán. Está feito co mellor pan e cun xamón tan ben curado que vas quedar apampado. Podíaslle poñer menos versos e máis xamón, Miro. Sí, claro, máis xamón. Mira que listo, co caro que vai. Escoítame, meluco. Cando eu che compro o xornal, pídoche que me poñas máis páxinas. Non, verdade? Pois ala, vía. Algún problema, Tuto? Non, este que ten o cerebro sen estrear. Non, o que teño sen estrear é o xamón. Agora che fago eu un bocadillo en condición. Vale. E ti que fas aí mirando o xornal? Buscando as solucións do encrucillado para facelo máis relaxado. Oh, e deixa de parvadas, Sí, vou atender os clientes antes de que me quiten los dentes. Iso. Sí, diga. Hola, mamá. A don Nicanor. Que pase por aí cando queira. Vale, non te preocupes. Cando veña Nicanor, o recado eille de dar, que eu con ese señor de informal non vou quedar. Adeus. Mira que pavero. Puxo o menú en verso. Oh, pero ti que puxeches aí, Miro. Hoxe non hai xudías con chourizo. E iso que máis ten? O que importa é que chourizo rima con suizo. E se as xudías son con tomate non lle queda igual de ben. Xa estou empezando a estar fartiña dos teus versos. E que queres que lle faga, Saime así, dunha maneira espantada. Espontánea. Iso tamén. Anda, vai poñer aí. Que é o que hai no menú? Cordeiro e ensalada. Que rima con mente trastornada. Bo, os artistas somos uns incomprendidos. E ti, Mónica, vaille levar este bocadillo a Tuto. Anda. A ver. Hoxe ensalada de cordeiro. Procura e pro quiosqueiro. Se buscas onde xantar, xa non tes máis que mirar. Vale. Mire ben, por favor. Algún asento quedará libre no galiñeiro? Nada de nada. Pero como é posible? Se empezaron a vender as entradas hai media hora. Vale. Veña, chao. Que, filla? Houbo sorte? Non. Acabo de chamar ao teatro, xa non hai entradas. Está todo vendido. Nin que fose un celta dépolo. Isto é o Hamlet de Shakespeare, dirixido por Sir John Bluesberg. Non unha compañía de titiriteiros calquera, como esas nas que actúas ti, non? moi gracioso. Mónica máis eu queremos ir ver ese espectáculo como sexa. Primeiro iremos ao teatro e logo ver os fogos. Xo verás cando poñan na tele. Non é o mesmo. O teatro hai que velo en vivo. Xa, así podes lle tirar tomates aos actores, non? Papá, John Bluesberg é un xerio da escena, o maior director do mundo. E non ven a Galicia todos os días. Iso é porque non probou os percebes. Falo en serio. Se cadra atopas algunha na revenda. Se as hai serán carísimas. Iso seguro. É porque non falas con Antón. Muller, non creo que se sean tan caras como para ter que pedir un crédito. É que a función está patrocinada pola Caixa de Aforros. Ah. Se cadra Antón ten algunha entrada por aí. Xa,
pero se llas pido, vou non meter nun compromiso. Prefires que secuestre o acomodador? Vale. Xa paso despois pola caixa. Gracias. Pero non o deas por feito. Se che dixeron que non as hai, é que non as hai. Marcho, que teño que facer unha compra importantísima. Xa, un tomo de dereito romano. Non, é unha sorpresa. Ides caer de cu, canda vexades. Chao. Chao. Pois a ver se callo nun asento do teatro. Oi, é bonito o cartel do teatro, Santos? Sí, precioso. Porque o mandou poñer Gutiérrez. Senón a boa hora ia estar aí. Eu prefiro as fotos de monumentos. Xa, como a da Catedral de Santiago e cousas así, non? Non como Penélope Cruz ou cousas así. Mira, Peláez, o teatro é un invento para xente aburrida. Oi, pois eu fui unha vez ao teatro e Un gustou. fato de energúmenos disfrazados dando berros nun escenario. Hai que ser parvo para que a un lle faga iso gracia. Pois eu que pensaba pedir 2 entradas. Alá ti, eu prefiro dormir na cama da miña casa. Bos días, señores. Bos días, señor Gutiérrez. Noraboa, señor director. A venda de entradas para o espectáculo que patrocina a Caixa vai vento en popa. De certo. Se están esgotadas. E que debe ser un espectáculo maravilloso. Maravilloso, pero xa acabas de dicir O que eu dixen, Peláez, é que é para nós unha sorpresa maravillosa traer este Hamlet. En fin, unha proba máis do talento do noso director. Está mal que o diga, pero tiven unha idea xenial. Oh, non sexa modesto, xefe. Vostede sempre ten unhas ideas xeniais. Tome nota, Peláez. Isto é facer a pelota, e ademais son contos. Santos, vou no recompensar polos seus esforzos. Vaime subir o soldo. Algo mellor, Santos, algo mellor. Vaime ascender a subdirector directamente. Tome, 2 entradas pro teatro. Sorprendido, Un regalo maravilloso, Iso é maravilloso. Unha persoa con sensibilidade como vostede non pode perder este acontecemento único. Sí, pois é que non sei que dicir. Pois podes dicir o que diste sempre, por exemplo, que o teatro é un espectáculo para parvos, que non hai que non aguante. Eu adoro o teatro, Peláez. Que insinúa vostede? Que son parvo? Non, foi Santos, Non lle faga caso a Peláez, é un bruto. Unha vez foi ao teatro e quedou dormindo no bar antes de empezar. Que vergonza. Vostede non será un dos que pensan que no teatro só se ven tipos disfrazados dando berros nun escenario, non? Sí. É mellor que lle dé as entradas a Peláez para educalo un pouco, Como? E vai perder vostede esta función? É que non podo permitir que Peláez sexa un burro toda a súa vida. Ala. Leva razón. Peláez, tome. As entradas son súas. Gracias, señor Gutiérrez. E quero velo no teatro o día da función. Claro. E máis lle vale non quedar dormido. Non, que va. Ala, Peláez, que o vas pasar de medo. Mira, Santos, non me toque lo... Pero que? Acaboche de regalar unhas entradas pro teatro. Deberías estarme agradecido. Xa marcho. A ver, Miro, que che traio logo? Vasme traer unha caixa de Fanta que a todos nos encanta, 2 de Coca-Colas que as mozas volve tolas, e coa tónica non te pases, que xa sabes que dá gases. E de cervexa? Traime algunha caixa, pero faime boa rebaixa. Está vostede inspiradísimo, xefe. Si, non levarías un golpe na cabeza. Cala, moinante, eu sempre estive en talento artrítico. Dirás artístico, Miro. Eu digo como me sai dos botellíns ca galletas do grelo, que para iso sou cheo de sensibilidade, me cajo no mundo. Sí, sabes, eso, está che saindo polas orellas. E canto menos as lava, máis lle sae. Exactamente. Pereira ten razón, Paspi. Para unha cousa que fai ben. Eu fago ben moitas cousas, Lercha. Sí, como abrir as botellas cos dentes. E limpar esta barra? Pero se fai unha vez ao ano. Precisamente, porque o fago ben e non teño que andar repetindo seguido como che pasa a ti. Ui, adeus, Garcilaso. Adeus. Ai, por fin marchas de ganso e eu digo feliz, vaya descanso. E a min, cando me vai falar un verso? Agora mesmo, muller. No bar teño unha camareira que anda sempre de feira. Ou empeza a traballar ou este mes non vai cobrar. Xa. Entendín o poemiña e corro pra cociña. Sí, Pauliña, agora mesmo vou entrar na caixa. Se queda algunha entrada é para min. E se non quedan entradas, pois... Non podo quedar e facer unha folga de fame ata que mas dean.
Non, Pauliña. Tampouco poda ameazar o director cunha escopeta. Se non quedan entradas, confórmate con ver os fogos, que non son moco de pavo, vale? Chao. Ño, ás 11. Hora do café. Pódese. Pasa, abogado. Píllasme polos pelos, xa marchaba. Tan cedo? Pois sí, a que queres que espere? A que me manden traballar? Que contas? Viña por esa obra de teatro que patrocina a Caixa. Ui, chegas tarde. As entradas xa están esgotadas. Eran para Paula. Faille moita ilusión ir. Que pena. Hai un minuto estivo aquí Gutiérrez, ofreceume unhas entradas, pero ao final quedou Peláez con elas. Vai, home. Pero tranquilo, se cadra ainda parece algunha máis. Pois gárdame unha para a filla. Vale. Mira, Antón, quero que vexas algo maravilloso. Ui, cos desgustos queda todo maravilloso. Mira. Que é ese papelorio bello? Papelorio vello? Sabes canto acabo de pagar por este papelorio vello? Home, se a folla estivese nova e sen usar, ainda che pedirían un céntimo. Pero tal como está, eu non a quería nin regalada. Pero que dis, Tarabelo? Nesta folla hai un poema de Rosalía de Castro. Escrito por ela. Do seu puño e letra. Custoume 1.000 euros. 1.000 euros? E foi barato, Que pasa? Ten algún accesorio para bater ovos e facer mayonesa ou... Isto forma parte da historia de Galicia, da nosa literatura. Será unha parte da historia ben pequena, é algo enrugada, porque... Anda, escoita. Unha vez tiven un cravo cravado no corazón e eu non me acordo xa será aquel cravo de ouro, de ferro ou de amor. Fermoso, Sí, estás seguro de que é de Rosalía? Seguro, de follas novas. É que a min soame a algo de Juan Pardo. De Juan Pardo? Era broma, era broma. Queres que cho lea outra vez? Lee. Eu antes vou tomar un pisco labis ao suizo, vale? Un café para Nicanor. Un café que é un primor, con leite e moi cargado, para cobrarlle ben cobrado. Leva café de verdade ou é unha licencia poética? Levará, fixo Mónica, e esa non dá aprendido. Aí tes. E queda coa volta, polo poema. 30 céntimos de propina. Isto vai ser unha mina. Se cartos me van dar, en verso seguirei a falar. Moi ocorrente, Milo, sí. Que pasa aquí? Xa estás ti coas túas parvadas. Non paras de molar. Vouche dicir, Balbina, que non é por abolar. É para que deixen propina a hora de pagar. Saínlle uns poemas ben paveros. Ten talento. Sí, talento para facer a mona. Deixa-o, muller. Miro tamén é unha persoa aos ollos do señor. Os ollos do señor? Ainda vai ser que o señor anda medio chosco. Tamén eu aturo as túas manías e non me queixo. Sí, que aturarás ti, pastrán. Que me facas cortar as uñas dos pés e logo ando cos zapatos frouxos. Bo, décheslle a don Nicanor o recado de tua nai? Ai, sí. Dixo miña nai que... E nada de versiños, por favor. Está ben. Dixo miña nai que na aldea podía solucionar ese problemiña. Que problema, don Nicanor? Un problema cos pintores na parroquia dos seus amores. Iso, Moitas gracias, Miro. Non lle faga caso, don Nicanor. Xa sabe como é? Sí, todo o mundo sabe. Alto, guapo, con bigote. Igual que a ese parvo que atende no suizo. Pois sí. Ese parvo es ti, miriño. Calquera excusa vos vale para me insultar, non? Ti sigue así, Miro, que chegarás a ser como Curros Enríquez ou Pondal. En que equipo xogan eses? Son grandes poetas, xefe. Como de grandes. Así. Curros Enríquez, Pondal e Rosalía de Castro son os poetas máis importantes de Galicia. Pois se me queren coñecer, que veñan polo bar. Oi, non poden vir. Por non gastar, claro. Non poden vir porque están todos mortos. Insinúas que os matei para non ter competencia, piraña. Non, Miriño, xa sabemos que non fuches ti. Sí, claro, pero a xente empeza a murmurar e ao final... Cal é o asunto ese que lle vai solucionar a miña sogra, don Nicanor? É que me están pintando a San Cristía e teño ali uns documentos moi valiosos. Necesito que a señora Carmen mos garde na casa para salvalos de calquera estrago.
tamén nos podía deixar aquí. Aquí, con Miro? Sería como botalos no lume directamente. Tamén ten razón. Na aldea estarán máis seguros. Vou para lá agora mesmo. Veña, ata logo. Ata logo, padre. Ata logo, padre. Cuñado, pon unha cervexiña. Sempre que ves polo bar é para beber sen pagar. Este anano é un chupón. Moi farto metes Antón. Bonitos versos, xefe. Agora poñalle rima isto. E coa cervexa de beber... Algo terá que comer. Tío dixeches, poeta. Que sexan unhas gambas, Ti non te aproveites de cando feito un tísico. Será un lírico. Sí, pero non debe ser nada bo. Andan matando poetas por aí. Oh, quen che dixo iso? Acaba de dicirmo don Nicanor. Están case todos mortos. E a ver quen é o seguinte. Refírese a Curros, Pondal, Rosalía... Cuñado, a eses non nos matou ninguén. Entón podo seguir facendo versos tranquilamente. Incluso podes escribir un libro se queres. Sí, pero iso dá moito traballo, non? Se é para algunha mesa coxa, acaba antes mercando xa feito. E se os fas ti, ata podes venderlos, É certo, os versos de Pereira. Ben, xa temos un xenio que quere vender os seus versos. Agora só ten que atopar un parvo que os queira comprar. Que eu teño moitos admiradores. Xente culta, como don Nicanor. O cura gustanlle os teus versos? Moito. Cando me escoita, ata esquece tomar o café. Se non toma o teu café será por outra razón, cuñado. É porque lle gustan os meus versos. Se cadra esa Rosalía ten tanta fama porque me copiaba. Iso é imposible. Rosalía morreu no século XIX. E ti como sabes, Lercha? A ver se mataches ti. Sí, e tamén descubrín América. Ese foi Rivaldo, burra. Ala, a ti a traballar. Escoita, entón. Se escribo un libro con estas manciñas, voume forrar, non? Vas ter que forrar o libro para non manchalo. Ah, sí, é certo. Escoita, Miro, esa idea de vender poesías non é mala, pero se o pensas mellor é unha idea horrorosa. Por que o dis, miñoca? A poesía non dá cartos ou dá beneficios cando morre o poeta. Ah, pois se hai que morrer para facerse rico, mórrese e asunto solucionado. Algo falla nese plan, non? Quero dicir que cando morre un poeta famoso pagan fortunas polos seus manuscritos, poemas inéditos. Ah, xa entendo. Podemos buscar poetas deses, roubarlle os papéis e logo matalos. Non, que non é iso, home. Pois xe me podes explicar como nos imos forrar. Porque eu soño cos cartos, pero de tanto soñar xa estamos fartos. Será mellor que cho conte nun sitio máis discreto. Vamos. Pero que rico este chourizo caseiro. Quere probar un pouco de lacón? É vostede o demo de mala tentándome cos praceres da carne, Deixo para outro día. Quero que os pintores rematen hoxe. E se non lles ando eu enriba do lombo, xa sabe. Xa, botan unha semana para pintar 4 paredes. Aí. Pero tomo a palabra, Mañá, cando volva polos meus documentos, probo todo o que me saque. Moi ben. Gardemos ben, que son uns documentos moi valiosos. E sobre todo, que Miro non se achegue a eles, Non se preocupe. Ala, ata mañá. Ata mañá. Pois mañá o que quede deste chourizo non nos salva nin a divina providencia. É broma, Quedouche claro o plan, Miro? Clarísimo, como viño. Será como a auga, claro como a auga. O viño que eu poño... A ver, cóntamo todo punto por punto. Pois mira. Primeiro, abro a botella. Despois, sei que me vexa Balbina, sacolle así de viño. Logo vou a villa e... Iso non, o plan. Que plan? O plan para forrarnos de cartos cos teus versos. Voucho explicar por última vez, Ti escribes uns poemas. Shhh. Que? Versos do monte ou da vila mariñeira son a especialidade de don Ramiro Pereira. Moi ben, cuñado, moi ben. Cuns amaños de nada, eses versos parecerán escritos polos grandes clásicos. Maradona, Pelé, Di Stéfano... Rosalía de Castro, sen ir máis lonxe. Se non queda máis remedio. Pois non. Atende. Ti escribe los poemas nun papel vello, para que parezan antigos, e levámosllos a un anticuario.
Se meten os papéis nun acuario, van quedar de pena. Anticuario, Miro, anticuario, eses que compran cousas antigas. Ou tamén podemos los vender ás universidades. Mira que son ignorantes neses sitios. Ou colocámoslos directamente a un coleccionista deste tipo de documentos. Sen ameazaros coa escopeta nin nada. Non ves que lles gusta? Miro, aquí na porta do lado vive un destes coleccionistas, Pedro Barreiro. Van nos chover os cartos, E sacarei para mercar unha cana de pescar nova? Non sei, é que nestes casos o intermediario leva a maior parte dos beneficios, O 99%, prácticamente. Tanto? Sí. Malditos intermediarios. Como colla un diante, son capaces de sacarlle os ollos. É unha pena que nunca lle botemos la man enriba a un deses moinantes do grelo. Sí, que é unha pena, cuñado. Pero os negocios son así, que queres? Xe sacarei eu cartos de abondo cando dea interferencias. Conferencias, cuñado, conferencias. Iso. Polo de agora xa temos o teu talento. Agora só nos falta papel vello para escribir os poemas. Terá que ser papel do século XIX ou así. De tan atrás non teño, pero garda algúns do mes pasado. Garda los clines con mocos. Son reliquias. Miña nai tamén garda moita cousa bella. Di que algún día terán un valor incalculable. Sí, seguro, Miro. Pois, sabes onde podemos atopar xusto o que necesitamos? Non. Eu sí, pero antes haberá que comer algo, non? Hola, fillo. Ei, papá, por fin chegas, onde está? Abaixo. Onde está o qué? Xa sabes de que falo. Non teño nin idea. De que falas? Da miña bici de montaña. Que bici? En que cora colliches? Acordaríaste do casco, non? Pero que trapalladas dis? Como pola mañá dixeches que ias facer unha compra importante, o piollo este pensou que... Ah, a miña compra está aquí. Aí. Sí, aquí. Creo que a compra importante non é a túa bici, tío? Aí están as miñas entradas pro teatro. Non, Pauliña, estaban esgotadas. Pero Antón... Antón dixo que se quedaba algunha, avisaba. Estupendo. Puse la única parva que quedes en velo Hamlet. É o único parvo que vai sempre a patas. Escoitade con atención, teño grandes novidades. Un poema da mesmísima Rosalía de Castro, un manuscrito auténtico. Papá. A poesía é a chave que permite abrir as portas máis cerradas do mundo. Se abrís as portas do teatro... Unha vez tiven un cravo cravado no corazón. Ala, papá, veña, que teño fame. Ala, a comer. Andando, cuñado. Sí. Terei que avisar a Balbina, non? Avisala de que? De que imos á aldea, para ver se topamos por ali algún papel bello para que eu poida escribir os poemas. Que non, Miro, non imos a iso. Como que non, miñoca? Disécholo hai un minuto. Ou son eu que non me explico ou es ti que non entendes. Algo diso vai ser, sí. Balbina non pode sabelo, polo tanto, é como se non fosemos buscar nada. Aínda que busquemos o que ti e máis eu sabemos que buscamos. Ui, estásme rompendo a cabeza, Que crees que faría Balbina se coñecese a nosa idea? Felicitarnos. Sí, felicitarnos ben felicitados. A Balbina temoslle que dicir que imos á aldea a buscar uns chourizos. E a túa nai tamén, non podemos deixar ningunha pista. E xa postos, tampouco deixamos ningún chourizo. Concéntrate, cuñado. Sí. As operacións mellor preparadas fallan por descuidar os detalles máis estúpidos. Imos, e procura estar calado, Eu, caladísimo. Eu non son deses que falan e non saben parar. E con calquera motivo xa están aretando. Como se en vez de tanto esbardallar non houvese cosa máis importante Cuñado. que dicir. Que? Calado. Ai, sí. Mónica, marcho. Para sempre? Non, por qué? Non, era por abrir unhas botellas, pero se vai volver nada. A onde vas, Miro? Vou ir collendo sitio para ver os fogos do apóstolo. Como ves? Non podo falar, Balbina. Como que non podes falar? Eu ben sei o que digo. Se falo, seguro que meto a zoca. Cala, cuñado. Imos á aldea. E a que? Pois a buscar uns chourizos, verdade? Verdade non é. En realidade imos... En realidade imos buscar un lacón. Iso. Imos buscar un lacón xuntiños no coche de Antón. Non andaredes nalgún enredo, non si? Non. Balbina, parece mentira que non nos coñezas. Por iso, porque vos coñezo, por iso mesmo.
Como son as mulleres? En canto cometes un delito, xa están dicindo que és un delincuente. Cuidado, pasa. Ei, abogado, vou ter unha cousa que che interesa. Conseguiche as entradas para Paula? As entradas? Non é iso, Que pena, facíalle tanta ilusión ver esa obra. Se Paula quere ver unha obra moi boa, digo eu unha e unha, Onde? Na Praza de Colón. Están levantando toda. Van facer ali un aparcadoiro. Eu refírome a unha obra de teatro, Miro. Non compares. A obra do aparcadoiro é moito millor. Ten excavadoras. Segues interesado en comprar manuscritos? Se son de Rosalía, podesme conseguir algún? Algún? Un cento deles. Pero cala, cuñado. Pois non sei, Pedro, pero teño contactos. Se cadra, xa falaremos, Vale. Vamos. Ata logo. Cuñado. Xa sabía eu que a túa nai gardaba de todo. Mesmo gardo o retrato dun fulano con bigote. Ese señor era teu pai, Miro. Xa dicía eu que tiña que ser alguén coñecido. Mio! Estes papéis son perfectos. Parecen da época de Rosalía. Mais parecen da época de Mari Castaña. Mira que garabatos. Estes garabatos son música, cuñado. Sí. Que fas? Pois eu non escoito nada. Serás parvo. Música escrita, é unha partitura. Son os papéis que miran os pianistas para tocar. Deben ser de meu avó. Ah, sí? O teu avó que tocaba? Tocaba a todo o mundo A gaita, Por exemplo. Estes papéis valennos ben, aínda que estean escritos por unha cara. Cunha cara sen usar, hai para escribir sen parar. Moi ben, cuñado! Aquí ten os chourizos que querías, Miro. E o lacón, perfecto, señora Carmen. Agora dime onde rayo está o piano. O piano? Pero se que non hai ningún piano. Ou sexa, que agarrache das partituras e tiraches co piano. E logo din que parvo son eu. Pero de que partituras me estás falando? De ningunha, señora Carmen. Ala, imos, cuñado, que non xa temos lo que buscábamos. Vou buscar un pouco de papel para envolver os chourizos. Deixa. Pero que faz, Xa Miro? temos nós. Ata logo, señora Carmen. Logo. Cuñado, ti és parvo, Canto menos papel antigo teñamos, menos poemas poderemos vender. A quen se lle ocorre envolver os chourizos cunha destas follas? É como a Rosalía comes un bocata mentre escribía. O carallo, os poetas non comen chourizos mentre escriben. Cada un ten o seu estilo, mona. E a ti saenche os poemas comendo fabada, Non, coa fabada que me saen son... Non mo expliques. O que nos faltaba! Para que queres esa pluma? É de galiña. Por min, como a sede elefante. Non se lle mellor levar a galiña e deixar a pluma? Cuñado, deixame a min. Vamos. Diga. Belai, son Antón. Que compañeiro, onde estás, Que hai, Santos? Aquí estou, resolvendo os expedientes. Xa, podes deixar os expedientes ao aire libre e pasar por la oficina? Agora? Ai, non miras endosar algún traballiño extra, Santos. Non sexas desconfiado, home. É que teño un detalliño para ti. Un detalliño, conta. Sí, algo da aldea. Non contes máis, que xa estou cheirando a empanada da señora Carmen. Algo así. 10 minutos estou aí. Veña. Así me gusta. Xa está aquí, señor Pereira. Pouco durou a paz. A paz duraría pouco. Pero estes chourizos aínda van durar menos. Ou casi millor empezo polo lacón. Non te emociones, cuñado, que ese lacón non é para nós. Non? Non, o lacón ten outro destino mellor. Como millor? Eu pensaba comelo. Mellor é que o coma Peláez. Como vai ser mellor que o coma Peláez? Ti toleaches, pastrán. É que el ten algo que necesitamos para poder levar a cabo o noso plan. A ver, ti dixeches que cos papéis vellos e co meu talento a cousa estaba feita. Non falaches nada de andar regalando lacóns por aí adiante. Xa, cuñado, pero é que falta un detalle. A letra. A letra? Eu teño letras amoreas, mira. Do coche, da lavadora... O carallo, a letra de Rosalía de Castro. Para que isto funcione é necesario copiar a súa caligrafía dun original. Eu sei onde atopar un.
Pois problema solucionado, non? Pero para conseguilo necesito unha cousa que ten Peláez. O lacón é para facelo cambio, ah? E non valería cuns percebes destes? Pois non, cuñado, non. E desfaite dese papel. Non podemos deixar ningún indicio. Así me gusta. Hai que acabar cos indicios, como nas películas de vaqueiros. Os indios, miro. Eses son os indios. Como está tua nai, Miro? Ben. A pobre empeza a fallar da memoria. Xa non sabe que fixo co piano. Tua nai nunca tivo piano. Xa. E se chegas a telo, a estas horas estaría perdido por aí. Voulle facer mañá unha visita, aproveitando que vai ir ali don Nicanor. E ti, que fas con ese papel? Nada, un papeliño. E o lacón que ias traer da aldea? Deixeino ali. É o que teñen os lacóns caseiros. Son tan caseiros que non lles gusta nada sair de viaxe. Aquí estou, Santos. Peláez, pasa. A ver, onde está iso que me trouxeches? Baste relamber, ¡Tachán! Mi madriña, cacho lacón! É o mellor que había na casa, non é un lacón calquera, Mira, Peláez, mira que cheiro. Sí. Que color, Este lacón na praza íache sair por un ollo da cara. Pois agradecese, Santos. Non hai nada que agradecer, Ai, xa sabes que se pode facer algo por ti. Que non. Eu en canto vin dixen, é que este lacón ten que ser pro meu amigo Peláez. A ver, que queres? Nada, non quero nada, Peláez. Xa que insistes, podíasme dar esas entradas pro teatro. As entradas? Non sei de que te extrañas. O normal é que un home culto e sensible como a min queira ir ao teatro. Xa, Santos, pero é que Gutiérrez quéreme ver por ali. Pois nada, como diría Shakespeare, lacón ou non lacón, esa é a cuestión. Claro que... Tamén lle podo dicir que dei para revisar as solicitudes das hipotecas. Ou que tes unha tose moi mala e non queres ir ao teatro para molestar. O exemplar ben merece unha boa catarreira, Pero se se mosquea Gutiérrez. Non te preocupes, home. O director xa lle digo eu que non puideches ir. Está ben. Oe, a que ven ese repentino interese teu polo teatro? Que eu sigo pensando o mesmo, Que son 4 tarabelos berrando, non? Que é un espectáculo maravilloso. Non as quererás para venderllas a alguén. Se cadra sacas máis polas entradas do que custa o lacón. Pero como podes pensar que eu faría algo así, Peláez? A verdade, é nada máis que a verdade. Son para a señora Carme. Meteuselle na cabeza ir ao teatro. Ela nunca foi. E claro, faille tanta ilusión. Pero empezaras por aí, Santos. Eu encantado de axudar os amigos. É o que digo eu. Toma. Gracias. Pero a señora Carme non tiña que mandármela con ningún Eu por ela o que faga falta, que teño sentimentos. Pois nada, se non o queres. Alto aí, que a xente con sentimentos tamén comemos lacón, Moi ben. Pois que che aproveite, Peláez. Gracias, Santos. Hola, Paula. Como vai esa caza e captura? Fatal. Acabo de chamar ao teatro, non lles devolveron ningunha entrada. Daquela terei que recorrer o plan Queca. E a Queca esa terá entradas? Queca, quedar na casa. Pois vai a plan máis chungo. Muller, sempre temos os fogos do apóstolo. Xa, pero ir ao teatro antes mola máis. Se non temos as entradas non pasa nada. Imos a Santiago igual, paseamos, vemos a Xiralda, a Cibeles, a Torre de Pisa. Nada diso está en Santiago, Mónica. Claro que sí. Pregúntalle a Pereira e verás. Paula, necesito que me fagas un pequeno favor, Ti para pedir sempre estás disposto, pero para dar... Non estarás falando desas entradas pro teatro. Pois sí. E cando fallei eu nesas cousas? En serio? De las entradas? Como dixo Jaco Destripador, nena, imos por partes. A ver, que queres? Teu pai mercou un manuscrito de Rosalía. Sí, é máis fácil cortarlle unha man que pedirlle ese papel. Pois necesito. É que el non ten por que saber nada. Queres que lle roube o seu manuscrito de Rosalía? Quen falou de roubarlo? Colleslle un par de horas, logo deixas onde estaba e aquí non pasou nada. Pero ti toleaches, se me descobre, mátame. E por que te ia descubrir, Non, imposible, Antón. É unha cuestión de principios, de respeto, entendes? Eu nunca lle faría iso ao meu pai. Nunca!
Ni sequera por unhas entradas para o teatro. Empezarás por aí. Ven, aproveitamos agora que non hai ninguén na casa. Vale. Case prefiro que non me expliques para que o queres. Puro amor pola cultura, xa sabes. Seguro. A ver. A buscar. Creo que estaba por aquí. Tanto papel, tanta desorde que xa non sei. Que? Nos caixóns. A ver. Panos. Pero... Premio. Ven con papá. Tesmo que devolver canto antes. Tranquila, muller. E coida o ben, como lle pase algo. Penso coidalo como se fose meu. Mellor coida como se fose de meu pai. Tens razón, porque se fose meu vendería yo o primeiro que aparecese. Por certo, non lle digas a teu pai que che dei as entradas, E por que non? Pois por nada, pero prefiro que non pense que as entradas están relacionadas con isto. Antón, para que quere o poema? Pregunteiche eu para que queren as entradas. Non, pero... Dixeches que preferías non sabelo. Pois nada, chao. Este capaz de poñerse. Non, non sería capaz. Ou si? Quen é? Eu. Son eu. E ti quen ve sendo? Ti es parvo, cuñado. Quen vou ser? Pareceste moito meu cuñado. Por que son o teu cuñado? Ah, pensei que o cuñado era eu. Peña, anda, pasa. Xa pensei un poema, mona. Escoita. Sí. Dis que son un bandallo porque non me gusta traballar. E de todos, o carallo, que eu son o dono do bar. É que hai un pequeno problema con eses versos, Miro. Demasiado románticos, non? Non. É mellor que non fales das túas experiencias persoais. Que mal teñen as miñas experiencias. Porque Pedro vai notar que ti é o autor. Vai non saber cando vexo o meu nome no papel. É que non vas poñer o teu nome. Así ninguén vai saber que son meus, me cazo no butano. Aí está o truco, cuñado, que ninguén saiba que son teus. E non van a admirar o meu estilo depravado. Depurado, Miro, estilo depurado, Iso, depilado. Va. Pero se ninguén vai saber que son meus, non me vou facer famoso. Home, non serás famoso, pero serás rico. E Balbina parará de dicir que os meus versos son parvadas. En canto empeces a gañar cartos a moreas, xa verás como te respeta. Cartos a moreas! Para que logo digan que o único que me interesa é o diñeiro. Sí. O negocio funcionará mellor canto máis te parezas a Rosalía de Castro. E como fago? Se cadra poñendo un vestido e deixando a melena? Non, cuñado, ti non tens que parecerte a Rosalía de Castro. Os teus versos, sí. Se tolean polos versos desa, polos meus van matar. Seguro, seguro. E como o que vende é Rosalía de Castro, por iso imos aproveitar o seu nome. Xa chegará o teu momento, Miro. Ala, senta, senta. Empezo a escribir. Sí, pero antes tens que aprender a facer a letra de Rosalía de Castro. Colle a pluma, Teño que escribir con esta pluma? Sí. Os versos non quedarán máis sabrosos se os escribo co zanco. Así como se facía antigamente. Coa pluma, mollando no tinteiro, Ai. Cuñado, aquí tes unhas follas para practicar. Pode escribir neste papelacho que xa está usado? Non, cuñado. Este é un auténtico poema manuscrito de Rosalía. Está aquí para copiar a letra. É moi valioso, Miro. Como os meus cromos de fútbol. Mais ou menos. Ala, practica a letra. A ver, que escribo? Pois cousas como esta. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Adiós ríos, adiós fontes, iso nin rima nin nada. Xa, pero ten moito sentimento, cuñado. Como se co sentimento chegase. Eu tamén quero facer os bocadillos de sentimento, pero a xente quere que le ven xamón. Atende. Miña terra, terra onde eu me criei, hortiña que quero tanto, figueiriña que plantei. A miña horta nunca me gustou moito. Sempre que botas patacas, doi moscadrís. Aprende, cuñado. En
non sería máis práctico copiar do libro directamente? Home, si máis práctico, pero pensa nos beneficios. Os poemas inéditos son máis caros. Se Pedro Barreiro pagou 1.000 euros por estes versos tan coñecidos, por un poema inédito pagará o dobre. Ai, que parvo. Ademais, tío, estilo de Rosalía, seguro que o imitas nun plis-plas. Cos ollos cerrados, mioca. Pois veña, ala, vai practicando. Doime a tripa unha barbaridade. Cuñado, os poetas non lles doe a tripa, doelles o corazón. Doime o corazón. Ben, por aí vas ben. Irei ben, pero a mí o que me doi é a tripa. Cuñado, escribe, doeme o corazón. E cal dos dous corazóns poño que me doi? O esquerdo ou o direito? Díxete de parvadas, só tes un. Un terás ti, que és un empregado. Eu son un empresario, teños que me peta. Veña, xa está. Doime o corazón. Pois agora búscalle algo que rime con corazón. Doime o corazón cando pago a factura do queixo do xamón. Sí, están ben, pero a ver se lle das un aire menos... Menos dramático, non? Esa é a palabra. Practica que algo sairá, cuñado. Doime o corazón cando me pican os... Mónica, noticia bomba. Non teño teléfono de Brad Pitt, pero teño 2 entradas pro teatro. Unha para ti e outra para min. Vale, logo contocho, Veña, chao. Hola, filla. Ai, estaba desexando chegar á casa. Pousar a carteira, quitar a chaqueta... E estomballarte no sofá cunha cervexiña na man. Cunha cervexa nunha man e na outra... E na outra o mando da tele. Vale, xa vou estudiar pro meu cuarto. Non, nada de tele. Cunha cervexa nunha man e na outra o meu poema de Rosalía. O teu poema? Vou no ir collendo mentras ti vas pola cervexa. Non. Vale, xa vou eu pola cervexa. Non é iso. É que é mellor que leas a Rosalía nun libro. Nun libro? Sí, ese papel é moi delicado. Ten máis de 100 anos. Se andas todo o día metendo e sacando no sobre, valos tragar. Pois non pensar eu niso. Pero... Sen peros. Deixa o poema ben guardadiño que un día destes se cho levo eu para marcar. Boa idea. Así poderei velo sempre que queira e estará ben protegido. E de paso, decora a sala. Sí. Ala, pois queda aí que xa chevo eu pola cervexiña, Paula, falou Antón contigo? Antón? Comigo? É porque tiña que falar Antón comigo? Polas entradas. É iso. Pois non, porque xa as conseguín eu por outro lado. Que ben. E como? Pois non sei como dicircho. Foi gracias á poesía. A poesía? Como ti dis, a poesía é a chave que abre as portas máis cerradas do mundo. Vale. Diga. Hola, Antón. Que tes algo para min? Algo que me vai interesar moito. Telo na casa? Mellor no despacho. Vale, pois mañá xa paso pola caixa. Chao. Moi contento vas, Antonciño. Pois sí, creo que esta vez o meu cuñado acertou. Pois para que acerte algo o teu cuñado non debe ser moi difícil. Quero no xornal? Non, gracias, hoxe xa lin todas as letras que quería ler. O resto da mañá vouna dedicar a ler os billetes de banco, que levan números. Xa, a contar os billetes da caixa. A contar os meus billetes, pater, que hoxe a Fortuna vai vir visitarme no meu despacho. Chao. Ui, que carallo, xa podía vir esa Fortuna por aquí. Paréceche pouca fortuna traballar a poucos metros de Pereira e seguir vivo. Visto así. Boas, Miro. Hola, padre. Que? Póñolle un café deses que preparo eu para despertar pola mañá. Non, gracias. Hoxe non teño tempo de pasar polo hospital. Vou con Balbina á aldea. Avisa, Amanda. Balbina! Así tamén o facía eu, animal. Que son eses berros, Miro? O cura díxome avisa Balbina. E así o fixen con voz fina. Serás Valdreu. Que, padre, preparado? Disposto a perder de vista este cacho de artista.
Este cura do grelo cada día fala máis raro. Disposto a perder de vista este cacho de artista. Doime o corazón ata que chego a Padrón. E ali, comendo uns pementos, xa estamos todos contentos. Perfecto! Se non sei que o escribiu Miro, xuraría que é dun dos grandes poetas. Rosalía de Castro, algo así. Hola, que era iso que tiñas para min? Pasa e senta, abogado. Pedro, terás un corazón resistente. E logo, a caixa vaime subir a hipoteca do piso. Non, home, non, pero vas levar unha sorpresa que por aí vai. Fala, home, fala. Onte dixenche que había conseguir un deses caprichos que tanto che prestan. Conseguiches algo? Algo. Conseguí unha maravilla da mesmísima Rosalía. Unha carta, un poema. Un poema. Inédito. Inédito? Iso parece. Doemo o corazón ata que chego a Padrón. Seguro, isto é de Rosalía de Castro. Eu coñezo ben a súa letra. Que talento para recoller o sentir do povo. É que é inimitable. Por iso se cotiza tanto. Seguro, iso é o malo. Ah, non, por ser para ti, conseguín un prezo especial. 2.000 euros. Que che parece, 2.000 son moitos cartos. Veña, home, 2.000 euros por esta peza irrepetible. Veña, abogado, non deixes pasar esta oportunidade. Sí, pero... Iso non é un gasto, é un valor seguro. Tes razón. E heiche de comprar todos os que me consigas. Por certo, quen é o teu contacto? Pois ele é un home dos que non andan laretando polos bares. É un home, como che explicaría eu, moi discreto, sí, moi discreto. Comprendo. E para maior seguridade convén que ninguén saiba que cho vendín eu. Confía en min. E moitas gracias. A pasalo ben, abogado. Ata logo, Antón. 2.000 euros pro peto. E isto non é máis que o comezo. Aquí ten a caixa, padre, con todo a salvo. Moitas gracias, señora Carmen. Mira, que tal os chourizos e o lacón que che levou Miro? Gustaronche? O lacón? Eu non vin que Miro levase lacón ningún. Pois levar levou uno. Levaría, pero se cadra papouno polo camiño. Ese é ben capaz, sí. Mire, que é iso tan valioso que garda nesa caixa? Se pode saber. Pois claro, muller. Documentos antigos da parroquia, partidas de nacemento, cartas do obispado... Debe haber papéis ben interesantes. Sí. E o mellor de todos é unha partitura do coro de finais do século XIX. Para os músicos non ten prezo. Mirade. Ai, Santa Ritiña. Santa Rita, que non me gustan estas bromas. Que pasa, don Nicanor? A partitura do coro non está. Pois aquí non lle andou ninguén, A ver se agardou noutro sitio, home. Non, que a tiña nesta caixa e desapareceu. Ai, mire ben, padre, mire ben. Xa miro. Ai, Santa Ritiña. Ai, Santa Ritiña. De primeiro hai empanada e de segundo non hai nada. Como que non hai nada se de segundo temos paella e bacallau? Sí, Lercha, pero paella ou bacallau non riba con empanada. Xefe, a vostede non lle doi a cabeza de dicir tantas parvadas? A cabeza? É que ten que ver a cabeza con todo isto. Iso é o que eu digo. Cuidado! Operación Rosalía. Vai sobre rodas. Mira. 2.000 euros. Un cheque. Que estes papelollos non valen para nada. Non valerán os teus. Pero Pedro non dá cheques en fondos. Non, pois se fai sempre así, vai quedar sen cartos na conta. Aí está o truco, en que os cartos da conta dos demais pasen a miña. Perdón, quero dicir a nosa. Ala, a traballar, Eu xa estou traballando. Teño un bar, lembras? Un poeta non pode andar facendo café con mondas de patacas. Ai, non. E logo os poetas con que fan o café? Os poetas non fan café, toman café cando os convidan. De violín. Xa sabía eu que me ia gustar isto de ser poeta. Vou arriba, Mónica. Remata ti de poñer os manteis. Marche. Vai a facer algunha payasada para que lle rime con empanada. Aquí ven todo o material, cuñado. A pluma,
o tinteiro, as follas antigas e o auténtico poema de Rosalía para imitar a súa caligrafía, Xa sei facer sen mirar polo modelo. Sí. Mira, ata fago a lista da compra coa súa letra. Moi ben, cuñado. Ño, empanada é con M. A que facemos no bar é con cebola. É con M antes de P, burro. Ai, ten cuidado coas faltas de ortografía, toma. Veña, a seguir escribindo. E a poñerlle toda esa sensibilidade que levo dentro. Moi ben, mentres vas inspirándote, eu vou abaixo que teño que facer unhas cousas. Que cousas? Teño que comprobar que esa empanada, ademais de cebola, leva... Leva M antes de P. Non, comprobar que leva vieiras. Dúas entradas. E de palco, que guai. Quedamos ás 8, vale? Vale. E de onde as sacaches? As actrices que temos contactos. A tope. Primeiro imos ao teatro e despois... ¡Pum! A ver os fogos. Que, Pauliña, como estás, Antón, o poema de papá? Ai, é que aínda non acabei con el. Tesme que devolver hoxe sen falta, Claro, muller, eu son un home formal. Meu pai come fora, pero cando volva seguro que vai querer mirar. Onte case me cacha. Ti tranquila, está todo baixo control. Pasa as 4 por aquí e xa cho dou, Vale, veña, chao. Chao. Que, Mónica, a ver esa paella, Poño algo de primeiro? Ah, tes cacahuetes? Teño. Pois deixaos estar e trae un pouco de empanada. Este quedoume ben bonito. E iso que limito o meu talento para parecerme a esa Rosalía. Va. Ui, que poucas follas quedan. Vou aproveitar tamén esta outra. A ver... Me cago no mundo. Mi madriña fixena boa. Tampouco é para tanto. Póñolle uns versiños nesta folla coa mesma letra e vía. Así non se me queixa ninguén. Que, cuñado, estiveches inspirado? Sí, inspiradísimo. Oi, a letra quedouche moi parecida. A ver que tal os poemas. Ai, que triste me sinto. Danme ganas de chorar. Digo verdade, non minto, porque me mandan duchar. A que teñen moito sentimento. Si teñen, cuñado, pero é que a verdade, as rimas habería... Mellorar é difícil, Non, se eu non digo melloralas, pero sí cambialas, Ah, claro. Son demasiado vos, non? É que, cando un é tan artista, é moi difícil baixar o nivel. Para que te deixaría eu só? Menos mal que nos quedan follas, senón estábamos apañados. Cuñado, eu agora teño que levarlle o auténtico poema ao seu dono. Tanto ten. Xa sei facer a letra de memoria. Cuspidiña. Vale, pois mellor así. Ala, recolle todo e imos pro apartamento que está a piques de chegar Balbina. Mónica, viches Antón? Mira, aí o tes. Antón, Que? dame o poema. Aquí está, san e salvo. E limpo, como se estivese acabadiño de facer. Cala, cuñado. Vou no deixar no seu sitio antes de que veña meu pai. Se o chega a saber é capaz de cortarme o pescozo. E que vais a ver? O seu tesouro estivo nas mellores mans, non é certo, cuñado? Eu xa sabes que desas cousas non entendo, Canto antes resolva isto, mellor. Veña, chao. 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 Veña, miro, desfilando, que temos chollo. Que goxe ainda non comín. Un pouco de fame nunca lle sentou mal aos poetas, Da poesía empezo a estar farto, entón. Eu prefiro estar farto bexamón. Cuñado, que... Con permiso, Anda, pero se levas xamón dentro. É que foi esa tarabela de Mónica. Claro, así se pone o logo de gordos todos estes. Miro. Vou. Pero onde estará? So deixei aquí. Hola, apa. Hola. Buscas isto? O poema. Xa pensei que o perdera. E que fas ti con el? Ia cho levar en marcar. Xa vou eu despois. Non mo vas creer, pero hoxe pola mañá conseguín outro. Unha peza extraordinaria, inédita. E de onde sacaches? Vendeucho mesmo anticuario? Este chegoume por un amigo que vive moi cerca de nós. Como de cerca? No mesmo edificio?
Pero non llo contes a ninguén, É un segredo entre nós. Eu penso estar ben calada. Hola, Mónica, que tal todo? Tranquilo, o señor Pereira case non lle vin o pelo. Oi, o pelo de Miro hai moito tempo que dimitiu. Anda, prepáralle unha tila aquí ao padre. Ben nervioso logo. Unha desgracia, Mónica, unha desgracia. Don Nicanor deixoulle ao cargo da señora Carme unha caixa con documentos na aldea. E cando a foi recoller, faltáballe unha partitura. Unha maravilla do século XIX, de valor incalculable. E que día, señora Carme? Que ali na caixa non lle andou ninguén. Don Nicanor, se cadra deixou a partitura noutro sitio. Que non, Balbina, que estaba aquí. Xa. E cando a señora Carme di que non lle andou ninguén na caixa, refírese a ela soa ou tamén a Antón e o señor Pereira? E para que ian querer Miro e Antón a miña partitura? A eles nunca lles dou pola música. Pola música non, pero gustalles moito tocar o birimbau. A señora Carme dixo que só foran por ali a por uns chourizos, que tiña moito interese neles. Sí, eses. Miro vai á aldea a buscar uns chourizos e xusto desaparecen esos papéis de Don Nicanor. Será casualidade, muller. Non temos dereito a desconfiar deles. Dereito temos, co historial que levan. Sí, pero... A vostede non lle extraña que Miro, despois de tanto interese polos chourizos, os deixase aí sen facerlles caso? Sí. E tamén trouxo un lacón. E onde está? Marchou Antón con el. E a min Miro non me dixo nada. Malvina, estou empezando a poñerme nervioso. Tranquiliño, padre. Tranquilo. Boas tardes a todos. Don Nicanor, mire que xoia comprei hoxe. Un poema inédito de Rosalía de Castro. Deixa, Pedro, agora mesmo non estou para nada. Custoume 2.000 euros. Escribiuno nunha folla de partitura. Nunha folla de partitura? Sí, curioso, non? É a miña partitura! Quen che vendeu este poema? Non llo podo dicir, padre. Non sería un tipo baixo con lentes que traballa na caixa? Este poema é falso. Como que é falso? É de Rosalía, nótase no estilo, na letra. A letra podes imitar, Pedriño. É igualiña a do poema que comprei onte. O meu poema estragado. A ver... Pero como quen? Se o deixei ali metido nun caixón. Vostede deixouno, pero se cadra alguén o sacou dali. Paula. Eu non dixen nada, Na carpeta hai outro papel. Outra folla da miña partitura! E con graxa de chourizo. Un home tan xeitoso, tan guapo e tan fermoso non hai en Europa inteira como Ramiro Pereira. Miro é o poeta falsificador. Cando o colla, vou no... Non, primeiro deixemo a min. Boa! Eu tamén saúdo, ben saudado, que son un señor moi educado. Contigo quería falar eu. Eu? Un a un, Pedro, teño algo para ti. Non será outro poema? Outro poema? Non. É un poema sublime, unha peza de ouro da literatura universal. E de quen? De Rosalía de Castro ou de Miro Pereira? Que? De Miro Pereira? Pero que dis, Pedro? Non... Pero se aínda trae os dedos cheos de tinta. Non, isto é de limpar os chocos. Mira. E onde ven escrito ese poema? Na miña partitura do século XIX. Pero... Eu marcho, que de poesía non entendo. Ti daqui non te moves, Valdreu. É que se quedo aquí ese chanfonetas vaime botar as culpas de todo. Tan guapo e tan fermoso non hai en Europa inteira como Ramiro Pereira. Pero Miro, ti que fixeches, mona? Irmanciña, todo isto ten unha explicación. Non é necesario que me expliques nada, Antonciño. Que estás poñendo aí? Uns versiños que fixen. Van ter que desculpar, isto pasa en moitos bares. Hoxe temos que pechar por motivos familiares. Pero que pasou? Nada grave, un problemiña entre músicos e poetas. ¡Animais!
Que pasa? Eu de ti non entraría, Tuto. Os croissants están resesos e a estas horas só quedan galletas. E que galletas? Vale. Imos logo, antes de que nos callan unhas lavazadas de rebote. Sí, bule. E ti onde vas, Pauliña? O teatro. Si, teatro tes ti abondo. Dame esas entradas. Estas. Esas. E para que as queres? Toma, Mónica, e pasa o ben. Pero papá, que fixen eu? Ben o sabes. É que tamén queríamos ir a Santiago a ver os fogos, Non te preocupes, nena, que fogos non han faltar. Patapoda, que haxa tiros. Pasa. Pasa. Sei que está animado hoxe o bar suizo, Hai un espectáculo de 7 estralos. Sí, pero se prefires outro tipo de espectáculos, podemos ir ao teatro. A ver, Hamlet, esta obra non é na que din iso de Fuente ovejuna, todos a una. Creo que non, pero se cadra falan en verso. A min os versos non creas que me van moito, pero... Veña, que logo imos ver os fogos. Este ano prometen. En fin, como dixo Shakespeare, imos correndo, rapaz, a ver se collemos sitio na praza. Seguro que iso dixo Shakespeare. Se non foi el, seguro que foi alguén da mesma aldea. Veña, imos. Ti sí que me dixen a zoca cas orellas. E mentres Pedro e don Nicanor van picando algo para ver se acougan, eu quero ver todo isto limpo, non? Limpísimo. Para que estea relucente, daremoslle co deterxente. Tía calar, Non quero escoitar ningún versiño máis. A quen se lle ocorre estragarlle o poema de Rosalía a Pedro? A calquera se lle pode ir un pouco a man, non? A ti non se che vai a man, cuñado, a ti vai se che a perola porque non tes cerebro. Claro que teño. Sen estrear. Pero ti non dicías que eu facía uns versos fenómenos. Cuñado, ten o mesmo talento que Rosalía do Catastro. Hamlet irá xa polo segundo acto. Eu aquí fregando o chan. E todo pola vosa culpa. Mais ben dirás pola culpa deste poeta do nabo. Eu, poeta do nabo? Sí, mona, pola túa culpa imos quedar sen ver os fogos deste ano. Os fogos vai de sair a min polas orellas como non cales, Cuñado, ti és tan parvo como a esta papaverzas, vale? Papaverzas? Eu? Sí, papaverzas ti. Pois agora por insultar, unhas boas vas levar. Que fas aí, Tiempo, compañera Remollo, o teu cerebro de